ven visitarnos hoxe, como vos dicía, Marcos Pereiro, sen Touriñán. Sí. Sen Touriñán, por qué? Por que non nos acompaña hoxe Touriñán? Touriñán acatarrouse, quedou aí na casiña e estaba así con medio gripazo. Sí, empeorou. Sí. Empeorou. Xa estaba mal, pero ahora peor. Fálanos do motivo da túa visita a este plató, que é ese especial que preparades para estas datas de Nadal, porque noche mucha creo que van de viaxe, non? Sí, bueno, sí, van de viaxe. Nada, estivemos facendo que o especial de Nadal, non sabemos exactamente que día vai ser, pero para a época de Nadal fixemos un especial, con mucha inucha, pois aquí na televisión. A gran parte do programa é aquí, o sea, o plató do programa é aquí na televisión, que las traballan aquí, como todo o mundo sabe, sí. E entonces, pois, nada, e vanlle pasando unha serie de cousas e... Claro. Bueno, temos que explicarles a audiencia que, claro, ti non podes desvelar moitísimos datos, sí, deste especial, pero algo sí que nos tens que contar, non? Eu sei que unha delas recibe unha proposición e hai outra parte que convenza para emprender unha especial aventura, non? Hai un email por medio, sí, hai unha cita amorosa por internet e quedan, pois, nun sitio especial, pero claro, unha delas non quere ir. E a outra convence para que vaya e bueno, pasa e acaban indo. E a cuestión é que facedes unha paradinha por aquí, non? Claro, elas veñen aquí a buscar Lotería de Nadal, entón aquí pasa a Lotería de Nadal de aquí. Xa des a tempo para a Lotería, porque non sei se non estaba... Sí, bueno, como xa a televisión permite estas licencias, a base da televisión, e pasan cousas aquí, hai máis personaxes, non hai moitas solas, hai máis xente, hai máis personaxes, non os dous, e... Son 10 personaxes así en total, creo. É unha galiña. É unha galiña que é maravillosa, que actriz. É actriz. Eu tive en ocasión de vela. É actriz, E preguntivos de feito se estaba domesticada. Sí, sí, pero non, entrenada. O sea, isto, estivemos con esa galiña entrenando a meses, un traballo duro de... Porque, claro, traballar con animales non é fácil, e moi ben. Porque a pretensión é viaxar con ela? Non, porque non se permiten, viaxar con ela. Os de Ryanair non se van deixar montar no avión con ela. Non deixan fácil meter calquer cosa no avión, pero unha galiña non. Unha galiña non. Non, porque é peligroso, pero... Pero nada, maravillosa actriz, porque non sei se sabe a xente, que moitas veces cando se actúa, dinche, vai a marca, que ir a este sitio para que poñan o foco aí. Sí. Pois aí iba a galiña. E ela conseguía. Ela conseguía, o iba, e cando había que saltar, saltaba. Maravillosa. Máis dócil nese sentido que a nucha e mucha? Moito máis. Mucha e nucha, o que a marca non saben o que. Nada. Pasan por completo dela. Completamente. Pasades por esta casa, como nos ves contando, Marcos, e hai un momento en que quedades máis ou menos os mandos, non? Non imos desvelar máis, non? Os mandos da televisión quedan elas, aí no control central. Sí. Que hai unha catástrofe e quedan elas. Esa non é unha responsabilidade moi grande, dende a miña perspectiva. Eu creo que sí, é unha responsabilidade porque a televisión que vemos todos está nas mans delas, e entón elas fanse o control e é un desastre. Agora que dís, é a televisión que vemos todos e que nos vai permitir ver cousas que habitualmente non vemos, non? Que non se ven, o control central, as cousas que pasan, o que hai detrás, iso vai se ver. E rostros coñecidos desta casa, por exemplo? Sí, por exemplo, o teu vai se ver. Por ali un momentinho así, non me asustes, así tal, sí, máis xente pasa por ali, o sea, tres filón, porque senón colle o protagonismo todo, pero sí, é dicir, gran parte da historia pasa aquí dentro da televisión. Deixa de nos quedar ben? Sí, sí, claro. Sí? Sí, sí. Prometido? Sí, porque con que estemos nos, xa é fácil que quede der ben, o sea que... Fálanos dos, aproveitando, bueno, xa que non está Touriñán, dos inicios do vosso traballo, non? Como os lembras? Aquí na televisión ou nos? No, vos como parella de feito. Eu lembro moi ben, eso foi fai xa 10 anos, vai facer 10 anos agora para 2012. A ver, eu e José somos amigos de toda a vida, desde nenos, pero depois no instituto empezamos a facer teatro xuntos e sobre todo ir de bares, actuar, así, e... Eu lembro moi bonito. É dicir, en donde aprendimos realmente a salir de calquer situación rápido e con un gesto. É máis fácil traballar cun amigo? Pois non sei. A verdad que non provei con outra situación, pero sí que é fácil, porque te conoces, sabes como eres e... Habitualmente dice, nunca compartas piso cun amigo porque a amizade corre risco de rematar nese mesmo momento, non? Eu a suerte que teño, inda que a xente pense que vivo con él, non vivo con él. Entón, eu teño esa suerte. En calquera caso, lembra los inicios como algo moi positivo. Sí, sí, claro. Como duros, ao principio, pero
pero muy bien. Uh-huh. Es decir, no se consigue nada sin traballo e sin esforzo. Futuros proxectos xa tedes en mente? Hai cousas. Hai cousiñas, sí, que nos poidas contar. Bueno, que se sepa, José empezará ahora unha cousa aí el. Sí. E que estivo fora e non sei o que se estivo contando, sí. Pero sei que se estivo contando e, bueno, empecé la hora en aí por Xaneiro, empezará con unha cousa nova. E ese ha sido o proxecto así inmediato máis forte, así. Está sen... él, pero bueno, está estaría por aí por detrás tamén. Sí, sen él. Sin él, claro. E a vida sen él vese de outra maneira. Bueno, sí. A nivel profesional falo, Sí, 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 pero é dicir, tamén a suerte que temos eu e máis él, que sempre fomos facendo cousas cada un polo seu lado. Uh-huh. Inda que estivéramos, pues, por exemplo, en Air Galicia ou en Air Avisto, que estamos sí. os dous, pero non estamos os dous. Eu realmente en Air Avisto coincidín un día con él. Uh-huh. O sea, son cousas distintas e el, pues, cando estaba en Land Rover, e cada un facendo as súas cousas polo seu lado. Claro, porque tamén pode pasar que acostumados como estás, estades a traballar un co outro, sí. no momento de vervos por separado, que a vos vos custe ou que a xente responda de outra maneira, non? Sí, pero bueno, é que levamos xa tamén, inda que non se vexe así directamente, porque claro, son moitos e moitos os conocidos, pero sempre fomos desde o principio facendo outras cousas. Eu creo que eso, nos pola nosa parte, temolo asumido e así ten que ser así. Pois moitísimas grazas, Marcos, por acompañarnos hoxe aquí. A vos, sí, que este a xente pendiente da data desta. Pendiente, porque creo que xa van salir as promocións ora dentro de xa. E en nada xa vos veremos por esta casa. Nada. Xa poderemos saber máis cousas desa aventuriña de Nucha Mucha. Exactamente. Pois, Odito, moitísimas grazas e moitos éxitos. Nada, moitas grazas. A ti.